Morre un home de Dozón por un ataque de velutinas. Un veciño escoitou os berros e chegou antes de que perdera a consciencia, pero o enxame arremetera con tal fereza contra el que nada se puido facer. Os berros escoitáronse a máis de medio kilómetro. Andábamos metendo aquí as vacas, sentindo barrar, e collín o coche e marchei, subimos ao coche daquela perfectamente, pero cando chegamos ali ao castro xa me dixo que non vía, e a partir de aí xa non me falou máis. O home de 79 anos en moi boa forma física sairá a rozar nunha carballeira que tiña a poucos metros da casa. Atacaron a traizón. Pasoulle de lado, pero, hostia, se lle pasara por riba. Estaba co tractor desbrozando e o niño estaba enterrado na terra, cando que tocaría con algo, ou algunha silva, ou vibración, non sei. Entón que salíron e viñeron a por el. Tiña moitas, claro que tiña moitas. Foi un ataque feroz. Atenderon primeiro no centro de saúde e despois no hospital. Non consta que fora léxico, pero as nespras desfixeranlle o corpo, o enxame ao completo, e non era o único que había nos arredores. Anduveron mirando e sacaron niños, había aí nun vido unha bola dun metro, tiña 1 metro de diámetro. E pois anduveron sacando outros 2 máis. En total aquí nesta zona o día que viñeron sacaron 4. Advirten que hai máis dos que se ven. O ano pasado Seaga retirou case 1 milleiro de niños na comarca do Dezatabeirós. A xente que traballa a diario no campo témelle. A hora de andar por aí adiante, ter cuidado nos entornos, sobre todo onde hai árboles e por aí, e onde hai maleza, porque hasta ahora só se vían nos árboles, pero últimamente están moitos entre as silvas, no chao, enterrados, como se foran toupeiras grandes, e así para ese tipo de desbrozes e eso. Ainda teño tractores bastantes novos e bastante xeistosos, pois procuro andar sempre coa cabina cerrada. O teléfono para avisar da presenza de niños é o 012. Agora no outono, coa chegada do frío, normal é que se vexan menos, pero ollo porque como as meigas, a velas hainas.